Con esta particular banda sonora... Vaya putada que nos fixeron aquí. Pedín un viño Alvariño, xa non se chamaba, me cago en tal. Ahora Rías Baixas, como o tes que pedir, porque somos europeos e temos que competir, me cago en tal. O pregoeiro da Festa do Albariño deste ano marcaba a praza do Concello ata a bandeira. Cambados vive do mar, do marisco, da venta das fábricas e tal, pero bebe da terra, eso tamén é certo, Non terra precisamente, pero un albariño que está demasiado. Tras o pregón tocou o corte da cinta, inaugurando así oficialmente a 73ª edición dunha das festas máis importantes do Salnés. A verdade é que prometen ser multitudinarios. Estamos moi satisfeitos, creemos que está todo organizado e coordinado e simplemente esperemos que discurra todo coa maior tranquilidade de aquí ao próximo domingo. Que teño a suerte agora de andar por moitas as festas, vexo que efectivamente solamente hoxe, que é o primeiro día, que é o día da inauguración desta festa, a cantidad de xente, como podedes vos, que hai aquí na calle, non? Na rúa, non? De feito, xa ao mediodía era prácticamente imposible moverse polo paseo da calzada. Os lados, os stands das 44 adegas participantes xa servían as primeiras copas. Ca miña compañeira Raquel máis eu, pois xa estamos preparadísimos. Aparte, con este bon tempo, seguramente pois que se animen moito maior número de xente a visitar Cambados. Disfrutando un poquinho de Cambados, da vila, da festa. Bueno, parece que non ten teito esta festa, cada ano nos sorprendemos e seguro que este nos sorprende tamén. Pois, bueno, un ano máis afrontamos con moita ilusión e ganas, unha festa que todos vamos vendo que crece moito ano a ano. Pero a festa do Albariño non é só importante para o sector vitivinícola das Rías Baixas, algo que volveu demostrar a presenza de autoridades na inauguración de hoxe. Unha festa de interese turístico internacional para Cambados o que é para a provincia, unha semana grande para o sector tamén, para o sector vitivinícola, pero para todo o conxunto das Rías Baixas. É un referente para Galicia, é un referente para todos os que nos visitan e disfrutan non só da nosa gastronomía, senón deses produtos de calidade, desa Galicia calidade pola que apostamos dende a Xunta de Galicia. Hoxe comezou a festa propiamente dita, pero xa onte os cambadeses comezaron a quentar motores. Fixeron o co día que coñecen na vila como Pé de Cuba, que contou coa Orquestra Panorama actuando en Fefiñáns. Eu falei ca policía, falei coa policía, non me comentaron ninguna incidencia, xa bichedes que había moitísima xente para ser un martes, para non estar as casetas abertas, e bueno, e confiamos en que todo se siga desenvolvendo así. Tras o tiro de saída, a xenda non para. Mañá celebrarase a cata prima da cata concurso da Festa do Albariño de Cambados. Tamén está prevista a inauguración do túnel do Viño no Salón José Peña.